gracias por lo que estamos levando as cousas do pueblo cando hai unha información deste, como sabedes, o párroco noso, todo apelidamos. Digo isto porque este home, ahora que nos queren dicir que non se poden ampliar os caminos, se non se poden dicir que é unha física, non dicimos. Queremos achegarnos á cidadanía e as súas preocupacións escoitando todo aquilo que nos... Hoxe comenzamos por proximidade e cariño con esta localidade unha rolda de visitas por as que queremos, como dixen antes, é escoitarvos. Escoitar algo máis aló do sentir da poboación da Rúa do Paseo ben distintas as do centro, pero apostamos a que senón máis, polo menos, igual de importantes que as do centro. Dinheiro preciso para mellorar os camiños e os servizos de ben. Eu daquela non o coñecía, perdón, escoitar esta forza, quero dicir, para conseguir algo a nivel do Concello. Mire, se temos forza ou non, que a pesar que vos interrumpa tanto... Eranse terras... E non se expropiou nunca nada. Non, expropiación non, que se cederan terras e que ao final hai un expropiación. Primeiro tamén, como eles agradecer que... Por eso nós temos vir agora, que agora non me pedido voto, porque non hai nada que votar. Temos vir agora, e eu tamén, porque Claudio é un... o que nós chamamos un coñazo, non? Unha persona que cando se mete algo na cabeza vai a vilas, a cidades, pero logo así é fundamental por moitas razóns e cando menos é tan importante como o resto. É certo, que para comprar material escolar para fillos e outro concello saca unhas axudas para esa xente que dotarse por os comedores é a que ten que votar. Acabase tamén ao mellor en a prensa, estes días está chegando un acordo para que o Concello destine unha parte de cuartos para a creación de emprego. Pois mal, pero vamos mal. É dicir, con isto o tema dos incendios, non? E o tema dos incendios tamén ten unha parte importante que ver con isto. Os incendios do Concello. E se non ten recursos, ten que buscar. Porque, precisamente, o Concello ten que dedicarse a buscar recursos. Pero hai vecinos que agarran os caminos. Que están a montes, a certo. Están a monte, pero non son montes. Un gasto impresionante nunha industria que xa se dedica e que vive deso e que o mellor como, por exemplo, as unidades de xestión forestal, que se chamaban surfo, que eran formas de que a xente, medidas de rentabilizar o monte, e, sobre todo, que xa, unha vez que esta medida son a largo plazo, é o tema do urbanismo, non? Ustedes saben que o plan de urbanismo, aquí en Ourense, eu personalmente vine aquí a falar con ustedes do plan de urbanismo deseando cambiar, e dar un plan para meter outro, que, evidentemente, para ser un delito, máis ni menos, é un delito. Bueno, pois subo esta. Este plan de Belle, o plan de urbanismo do ano 86. O problema deste plan é que non temos algo de suerte, tuvemos algo de suerte de casualidade, e é que con isto da crisis e de adaptar, este principio non se podería construir. Bueno, iso é que está en vigor, vamos a esperar, ten que ser aprobado cuanto antes, porque este plan antigo non vale, non vale. E que den os pasos necesarios para que se faga esa aprobación, e a mí parece que o número de viviendas pode estar ben. As viviendas novas podría estar ben. Estamos falando que un plan faise para 8 anos, máis, cando acaba ese plan, faise o novo e pasa a outros. Normalmente o plan dura entre 16 e 20 anos. E dicir, ao final, estamos, unha vez máis, despoblando dos 69 anos, é dicir, quedamos, ou queda nos pobres, a xente maior, a xente moza, ten que se marchar por cidade, pero non porque queira, sino como tal, para evitar eso que é unha excepción. Entón, a lei contempla, tamén puxera como excepcional outras zonas que non son máis que zonas para construir, e entón se tiene aquí este plan de zonas privadas para determinadas propietarios, ou constructores ou promotores, que deu o Concello para dar unha subvención, genérase cada unha cidade áreas de comercio, áreas de pasión. É esa, non ser simplemente un novo partido político máis, sino ser distintos a todo o que había neste momento. O interese é o país. E nós non podemos seguir aguantando por máis tempo, non xa só os montes, senón os terreos máis próximos, as casas máis próximas ás aldeias. Aportarnos algunha vía de solución, porque para iso estamos, para iso nacemos, para iso vimos hoxe aquí a falar con vos, iremos máis veces, sempre que nos sigades recibindo así como hoxe, e como nos distes a outras veces, iso, que saidades, en Compromiso por Galicia, tendes unha organización política non de xente distinta a vos,
Non somos exactamente igual que a vos, senón unha organización política de xente que se quere preocupar por os problemas dos seus cidadáns e dos seus veciños. Se os podemos solucionar mellor, pero en todo caso, sempre teredes en nós xente disposta a escoitarnos. Nada máis e moitas gracias.